será este domingo as políticas de dereitos de cidadanía e do benestar. En definitiva, o que sempre se ten situado nas prioridades da socialdemocracia do Partido Socialista, non só en Galicia, senón tamén en España e no resto de Europa. É un discurso ben sinxelo que está no cerne do ideario do Partido Socialista en torno ao cal se levan construído boa parte das nosas políticas. E desas políticas, desos dereitos de cidadanía e desas políticas de benestar vamos a falar o vindeiro domingo na Coruña, no Palacio de Exposicións e Congresos de Palesco no Peirao de Transatlánticos da Coruña, nunha cidade que, ademais, como todos vostedes saben, é un referente na construción dun sistema de educación pública e de benestar. Contaremos con persoas que nos acompañarán e que verán a compartir con nós ese discurso a prol das políticas públicas. Persoas que non pertencen ao Partido Socialista, pero que, sin embargo, tamén, dende os seus traballos, dende os seus liderazgos sociais, asumen a necesidade de investimento en políticas públicas, de investimento en protección de cidadanía, de investimento en ampliación de dereitos de cidadanía. A xornada será conducida polo noso vicesecretario xeral Ricardo Varela e terá unha primeira mesa de desenrolo na que falaremos de administración cercana e dereitos de cidadanía, de administración cercana e transparente, porque ese é tamén un compromiso e é tamén un ámbito no que traballar no incremento da transparencia, na cercanía, en acercar a administración á cidadanía, supón tamén mellorar os seus dereitos. Un cidadán ten máis dereitos se está mellor informado, se está máis informado das políticas públicas que lle atinxen, das subvencións, se é capaz de facer propostas ás administracións, ás institucións que se encargan da súa gobernanza, en definitiva, se ten unha participación máis activa na propia estructura que sostén a nosa democracia. Para falar de administración cercana, de dereitos de cidadanía e de igualdade, naturalmente, desa gran política de igualdade de xénero que ten protagonizado a socialdemocracia e que temos transformado nun dos dereitos esenciais dos homes e das mulleres, van nos acompañar a actriz Berta Ojea, o enxeñeiro informático Alejandro Casteleiro Mosquera, un verdadeiro experto en participación na rede, en participación informal da cidadanía na rede, en transformar a rede e as novas tecnoloxías nos verdadeiros aliados da democracia, un traballo e un camiño que leva feito tamén no que o goberno de Emilio Pérez Touriño se ten posto á tarefa, porque dende o seu inicio o incremento da información na rede, o achegar a rede e as novas tecnoloxías á cidadanía estivo tamén nas súas primeiras actuacións políticas. E tamén contaremos co maxistrado da Audiencia Provincial da Coruña, Juan Luís Pía Iglesias, que nos falará doutro dos dereitos, doutro dos servicios, por certo, nestes días moi nomeados por outras cuestións, que ten que situarse na defensa da igualdade e que ten que garantir noutra dos eixes da democracia, noutro desos eixes que ten que convertirse nun gran aliado da cidadanía, que é a xusticia, unha xusticia cercana, unha xusticia asequible e accesible para o conxunto dos cidadáns. Moderará esta mesa a secretaria de Liberdades Públicas e Dereitos e Cidadáns e parlamentaria Beatriz Sestallo. A continuación celebrarase unha mesa na que reflexionaremos e escoitaremos as demandas e as propostas de diferentes colectivos no que atinxe as políticas de benestar para unha sociedade moderna. Participarán
nesta mesa o xerente do Complexo Hospitalario Universitario da Coruña, José García Buitrón, un reputado, respetado e unha persoa moi notable dentro do ámbito da medicina, que nos falará da necesidade de profundizar nas medidas de mellora da sanidade pública, no que se leva feito a toda agora, nesa aposta moi importante, nesos investimentos tan importantes que se levan feito en sanidade e en como mellorar cada día a sanidade pública. Contaremos a semade coa presidente da Federación de APAs de Centros Públicos, Virgilio Gantes, da Federación Galega, porque tamén a comunidade educativa, dende o punto de vista das familias, esa comunidade educativa que ten que facer propostas, que ten que tamén aportar ideas para que cumplamos o que o presidente Touriño decía en Ourense o domingo. Queremos que a nosa educación pública sexa a mellor do Estado. Queremos que os nosos nenos e as nosas nenas, os mozos e mozas teñan as mellores oportunidades. E un país, unha comunidade, solo garante o seu futuro se lle garante a quen está preparándose hoxe que terá as mesmas oportunidades, as oportunidades dunha educación máis moderna, máis plural, máis diversa e que lle aporte maiores oportunidades. E, por último, contaremos tamén con un representante do CERMI, probablemente co presidente do CERMI, Anxo Queiruga, que falará das políticas de asistencia social, de atención social. As políticas sociais que teñen dado un paso de calidade e de cantidade moi importante. Basta apenas recordar que fai 3 anos e medio Galicia lideraba todos os rankings de atención social pola cola. Nin siquiera estábamos diante de algunhas das cidades autónomas. Tiñamos as peores porcentaxes de investimentos en centros de día, en plazas residenciais, en axuda no fogar, en escolas infantís, en definitiva, en todas esas políticas de conciliación, de atención, de autonomía persoal, que fan posible que as familias, que as persoas teñan axuda para compatibilizar o traballo, para compatibilizar tamén os seus tempos de ocio e para atender os maiores, os menores e para que as persoas que teñen algunha discapacidade sexan quen de facer unha vida plenamente autónoma ou o máis autónoma posible e de participar activamente como cidadáns de pleno dereito. Estes 3 anos e medio supuxeron un avance moi notable nos investimentos. O esforzo inversor do goberno de Emilio Pérez Touriño en atención social non ten parangón. O realizado a toda agora polos gobernos autónomos e, ademais, a coincidencia con unha lei que se está a desenrolar ou que está a desenrolar un sistema público como de atención ás persoas con dependencia e promoción de autonomía persoal que está a desenrolar o Estado coas comunidades autónomas e que ten que protagonizar a grande revolución social nos vindeiros anos. Un sistema complexo, un sistema que hai que asumir e desenrolar dende todas as administracións, coa participación activa, pensamos nos dos concellos, coa participación activa das entidades sociais, por eso a presencia tamén do CERMI, pero que ten que garantir ás persoas con algunha dependencia que esta sociedade que camiña no século XXI, esta sociedade de novas tecnoloxías, tamén mira e, sobre todo, mira para quenes teñen máis dificultades. Esa é a nosa aposta programática e dela falarános, por último, a 1 da tarde, na clausura, o noso presidente da Xunta e o noso candidato Emilio Pérez Touriño.